recortes do profesorado. O día 25 de agosto saiu publicado no DOGA a modificación do catálogo de mestres, un documento que nos di os docentes que ten que haber en cada centro do corpo de mestres. Curiosamente, ese mesmo 25 de agosto foi cando saiu en prensa esta publicidade, porque isto é todo publicidade, masiva dese día. Joder, que coincidencia que saia toda esta publicidade o mesmo día que publican unha modificación do número de unidades e número de docentes que teñen os centros de primaria. Vou facer un estudo, coller o catálogo do centro do ano pasado, e como está este? Recortan 8 unidades. Hola. Isto quere dicir 8 aulas de primaria menos o curso que ven. Número de docentes que vai haber con esta modificación de catálogo. Hai un aumento de profesorado. De canto é o aumento de profesorado? 2 docentes máis po curso que ven nos centros de primaria. 2, non 200. 2. Pero ten trampa. Quito unha mestra de orientación e meto unha orientación compartida. Iso mantén o mesmo número de docentes de catálogo, pero realmente é medio docente menos. Se facedes as contas reais, en vez de darvos que hai 2 docentes máis no curso que ven en Galicia de primaria, darávos que hai menos 4, é dicir, hai 4 docentes menos.